Facemos historia. Un percorrido sonoro a través do tempo. Un podcast para quen gostan da historia. Unha viaxe no tempo desde Galiza e en galego. Episodio 12. Tortas e atortas. A repartición do mundo no século XIX. Ola, de novo, son José Antonio Martínez e acompañareite nesta viaxe polo tempo. E 8 de febreiro, son as 5 horas, 4 horas en Canarias e no noso veciño Portugal, 3 horas UTC, tempo universal coordinado, 5 horas en Harare, capital de Zimbabue, ou medianoite en Tokio, a capital do Xapón. E a que ven agora esta teima pola hora? Pois un día como hoxe, 8 de febreiro do ano 1879, Sándor Fleming propuso a adopción do horario universal nun relatorio no Royal Canadian Institute. E quen era este home? Pois un enxeñeiro canadiense de orixen escocés, un inventor que traballou no mundo dos ferrocarrís, mais que pasaría a historia como inventor ou promotor do tempo horario universal. Un horario universal de 24 horas non ligado a ningún meridiano en particular. Así, as diferentes zonas do planeta terían horarios locais, mais sempre subordinados a un horario único para todo o mundo. Nun primeiro momento, non pensedes, non se aceptou a súa idea, mais en 1929 os principais países do mundo aceptaran a división do planeta en fusos horarios tal como el propusera. 1879. Agora sei quen están interesados en saber que hora é en calquera lugar do mundo. Posiblemente un século antes, un londinense, escocés ou canadiense, este tema foralle impensable. Mais todo mudara. Gran Bretaña era agora un gran imperio, onde non se puña o sol, abranguendo moito deses fusos horarios. Agora si que compría coñecer en que hora do día vivían cada un dos súbditos da raíña Vitoria. O mundo está case todo parcelado, e o que resta del está sendo dividido, conquistado, colonizado. Eu anexaría os planetas, se poidese. Penso sempre niso. Cecil John Rhodes. Abandonemos Canadá e despracémonos cara a bella Europa e viaxemos no tempo, a novembro de 1884. Estamos en Berlín, a capital dun imperio, o alemán, de só 13 anos de vida, mais que busca o seu posto, ser a principal potencia europea. Delegados de 14 países, 13 europeos máis os Estados Unidos, reúnense para tratar un tema, a repartición de África. Ben, sexamos justos. Bismarck, chanceler alemán e anfitrión desta conferencia de países, indicou que o propósito de tal reunión era promover a civilización dos africanos, abrindo o interior do continente ao comercio. Así, a liberdade comercial dos grandes ríos navegables, o Congo, o Níger, e a busca dunha relación pacífica entre os estados europeos que se estaban a expandir polo continente serían os principais obxectivos deste encontro internacional, que se prolongaría durante máis de 3 meses. Convocada formalmente por Portugal e organizada por Alemaña, entre os países convocantes atopamos aqueles que estaban moi interesados por se repartir as zonas de expansión colonial no continente africano, Gran Bretaña, Francia, Portugal, Alemaña ou os Países Baixos, por exemplo, e outros que non tiñan en principio uns intereses tan directos sobre estes territorios, mas que buscaban estar presentes nos posibles acordos. O Imperio Austrohúngaro, Dinamarca, Italia, Suecia, o Imperio Otomán, os Estados Unidos e o Reino de España. Un caso peculiar é Bélxica, que aparece representada dobremente pola habilidade diplomática do seu rei, a través da Asociación Internacional do Congo, que el controlaba directamente, e a través do seu país, Bélxica. Polo que respecta aos norteamericanos, participaron de ouvintes e, finalmente, non suscribiron os acordos. E que se determinou na conferencia de Berlín? A repartición de África. Ademais da liberdade de tránsito comercial nos grandes ríos africanos, recoñecíase a soberanía sobre un territorio africano a aquel país europeo que puidese demostrar unha posesión real do territorio.
Queríase evitar os enfrontamentos entre os estados por un territorio, asegurando que ninguén reclamase territorios sobre os que non tiña presenza ou control. Non abandaría con dicir que foran eles quen os descubriran. A partir de aí, cada país sería dono de facer e administrar aqueles territorios como el quiser. Por si existía dúbida das zonas de expansión, estableceuse como a principio que os territorios do interior do continente pertencerían a quen ocupase primeiro a costa. Portugal, moi interesada nisto, garantía unha zona de expansión no que son as actuais Angola e Mozambique. A gran beneficiada foi Gran Bretaña. Recoñecíase a súa expansión de norte a sur, dende Exipto, de gran importancia polo control da canle de Suez, imprescindible paso do comercio marítimo, ata a actual República Sudafricana. Non lograron o soño de que un británico puidese viaxar a través do continente pisando o territorio do imperio. Alemanha, a organizadora do evento, que chegara tarde a esta aventura colonial, obtiña a actual Tanzania no leste, así como outros territorios dispersos da costa atlántica. Francia consolidaba os seus territorios no Magreb, estendendo o seu imperio na zona occidental até o río Congo. Bélxica, un país nado había medio século, e máis concretamente o seu rei Leopoldo, conseguía unha gran extensión no interior do continente, a actual República Democrática do Congo, sobre a que o monarca belga promovería unha sanguinaria explotación das poboacións locais na busca do seu lucro persoal. Facemos historia. Unha viaxe no tempo. E que dicir de España? Pois a súa presenza tamén tivo recompensa, coa ocupación dos territorios do actual Sáhara Occidental e de algunhas zonas de Marrocos, así como Guinea Ecuatorial. As tensións urdidas en Marrocos na primeira década do século XX e que van implicar a franceses, españois e alemáns, mostra como esta repartición non foi perfecta e como as metrópoles coloniais buscaron tomar posesión de novos territorios, xa por motivacións estratégicas, xa pola existencia de riquezas minerais. Para Asia non houbo conferencia, mais a repartición tamén se produciu. Gran Bretaña reforzou o control da India, que se converteu, nas palabras do primeiro ministro de Israelí, na xoia máis preciosa da coroa. Os británicos estendéronse cara ao leste, onde ocuparon Birmania, actual Myanmar. Francia respondeu expandíndose por Indochina, nos territorios dos actuais Vietnam, Laos e Camboxa. Sobre China non houbo un control directo, mas Gran Bretaña forzou, a partir das coñecidas como as guerras do opio, unha apertura colonial deste país, da que tamén se aproveitaron outros países europeos, e a dependencia económica e política de China. En Asia asistimos á irrupción de novas potencias coloniais. Por unha banda o Imperio Ruso. Os zares estaban moi interesados na expansión por toda a estepa siberiana até chegar ao Pacífico. Nesta tarefa atoparían zonas de conflito con Gran Bretaña, na actual Afganistán e o Tíbet, un territorio ocupado militarmente na actualidade por China. Xapón, potencia emerxente, chocaría co Imperio Ruso no Pacífico e derrotaríao nas guerras que tiveron lugar a principios do século XX. Aquí tamén atopamos a España. De actualidade na carteleira polo filme Os últimos de Filipinas. Este arquipélago do Pacífico era unha das posesións que ficaban do gran imperio transoceánico dos Austria. A él uníanse as Illas Palaos, as Marianas e as Illas Carolinas, que formaban parte do vicerreinato de Nova España desde o século XVI. En 1898, España perdía Filipinas e Guam, que pasaban a man dos Estados Unidos, interesados en se expandir polo Pacífico para controlar o comercio desta zona. E a Alemanha uníase a desfeita, sen prácticamente frota militar, afundida no 98 entre Cuba e Filipinas. España víase obrigada a vender os territorios que conservaba no Pacífico Asiático, as Illas Carolinas e as Marianas. Alén da decadencia española, este movemento amosa a importancia para as principais potencias da época, como a Alemanha, de se situar estratégicamente ao longo do planeta. O cumprimento do noso destino manifesto é o de nos estender por todo o continente, que nos foi dado pola providencia para o desenvolvemento do gran experimento da liberdade e do autogoberno. É un dereito como a que ten unha árbore para ter o aire e a terra necesarias. John O'Sullivan, 1845.
Non poderíamos deixar este episodio sen achegármonos a dous países que xa mencionamos e que van ter un gran protagonismo no devir mundial dende fins do século XIX, Estados Unidos e o Xapón. Estados Unidos vaise converter no cambio de século nunha potencia política a nivel mundial. Podíamos falar de imperio colonial para os americanos? Non do xeito dos europeos, xa que non existe unha separación dos territorios conquistados. Expandiuse fundamentalmente por América do Norte, en dirección ao Pacífico. É o que se deu en chamar Destino Manifesto, a crenza de que o pobo dos Estados Unidos estaba chamado a colonizar toda América do Norte. Concretouse en dúas liñas: eliminar toda influencia europea no continente, xa con Francia en Luisiana, con España, con Rusia coa compra de Alaska ou nos enfrontamentos cos británicos en Oregón. Tras a guerra contra México, anexionou California, Texas e Novo México. A isto uniríase a conquista do oeste, un gran fenómeno migratorio de asentamento de poboacións que se consolidou coa creación de novos estados. Non se fixo sen violencia, e quen a sufriron foron as poboacións indígenas, que pouco a pouco foron exterminadas, despois de seren confinadas en reservas. Os estadounidenses, como os europeos en África, actuaron como se aquelas fosen terras sen donos. Sen título escrito de propiedade, ninguén podería reivindicala como súas, e as poboacións indígenas americanas eran de cultura ágrafa. E chegou a ser unha gran potencia mundial a pesar de sufrir unha cruenta guerra civil que se coñece co nome de Guerra de Secesión entre os anos 1861 e 1865. Enfrontou os estados do sur contra os do norte. Enfrontou dous modelos de país e dous modelos económicos. Os estados do norte, industrializados, defensores dunha política proteccionista, contra os estados do sur, cunha economía agraria baseada nas plantacións de algodón e que defendían un mercado aberto. A cuestión da escravitude e o abolicionismo xogou un papel moi importante no establecemento da guerra. Os estados do norte abolicionistas fronte aos do sur escravistas. A vitoria final foi para os estados do norte, que reforzaron o poder central. Unha vez conquistada toda a América do Norte, os Estados Unidos lanzaron o control directo ou indirecto de todo o continente americano, como se pode ver nas guerras contra os españois polas que obtiveron Cuba e Porto Rico e no control da canle de Panamá tan importante para o seu comercio, e posteriormente unha expansión polo Pacífico para reforzar tamén ese control das rutas comerciais tan importantes para a economía americana. As músicas en Facemos Historia. En 1885 estrenábase en Berlín a Cuarta Sinfonía de Johannes Brahms. A Alemanha da Conferencia do Congo era o epicentro mundial da música, e no ano dese encontro, Brahms, sen dúbida un dos grandes compositores de sinfonías do século XIX, estrenaba a cuarta delas. Sabedes que tardou máis de 10 anos en compor a súa primeira sinfonía? Din que foron as posibles comparacións con Beethoven, por quen estaba moi influenciado, o que motivou todas as súas dúbidas. Mais o resultado foi tan bo que pronto a coñeceron como a 10ª, e non por ter relación co Real Madrid. Despois comporía outras 3 máis, sendo a última a que nos acompañou ao longo deste episodio. Johannes Brahms é considerado como un dos grandes compositores, un dos máis importantes do romanticismo, combinando na súa obra o tradicional e o innovador. E o Xapón, illado até mediados do século XIX, era unha auténtica sociedade feudal coa maioría da poboación vivindo en réxime de servidume. Foron os Estados Unidos quen invitaron os xaponeses a se abrir ao exterior, ao lle enviar unha frota militar. No desexo americano de afianzar o comercio con China e Asia continental, os xaponeses víronse obrigados a asinar un acordo que supuña a súa apertura ao exterior, ao que pronto se uniron o resto das potencias coloniais. Non foi sen resistencias entre os propios xaponeses. Despois da coñecida como a Revolución Meiji, os partidarios de abrirse ao exterior triunfaron e o país mudou radicalmente.
Houve un salto dende a Idade Media até o mundo contemporáneo, cunha modernización e industrialización veloz da súa economía, a asunción de novas formas políticas liberais e un reforzamento do poder do emperador. A creación dun exército potente, a busca de mercados e a exacerbación do nacionalismo levaríaos en menos de 3 décadas a súa expansión colonial, primeiro na península de Corea e logo na zona chinesa de Manchuria. Ben, e a que viña o título deste episodio? Se buscades imaxes sobre o reparto colonial do último terzo do século XIX, de seguro que atoparedes unhas caricaturas da época que nos amosan os representantes das potencias coloniais diante dunha torta, xa representando África ou China, ansiosos por pillar a súa parte. Di o refrán que quen parte reparte leva a mellor parte. Neste caso non foi posible, xa que moito da torta do pastel xa estaba repartida. Mais o interese da Alemanha por participar, por organizar, por repartir, mostra o seu desexo de que, aínda que chegaron tarde a esta expansión colonial, tamén querían reivindicar a súa parte. E non pensedes que non houbo violencia, de aí o de a tortas. Ben é certo que a diplomacia internacional triunfou e que os acordos da Conferencia de Berlín evitaron enfrontamentos entre os países europeos. Mais a repartición dos territorios fíxose con violencia, e quen a sufriron fundamentalmente foron as poboacións locais, aínda que puntualmente tamén a houbo entre as metrópoles colonizadoras. 1898 é unha boa proba disto. Respirábase un ambiente prebélico, nun período que hoxe coñecemos como a paz armada. Anunciábase unha grande guerra. Mais esta é outra historia, ou a mesma, mais noutro episodio. Se gostas da historia, se pasaches un bo rato ouvindo este episodio, lembra que podes nos seguir a escoitar a través das nosas contas en Spreaker, iVoox ou ben en iTunes, na conta de Facemos Historia. Podes visitar o noso blog facemoshistoria.wordpress.com, onde atoparás as referencias deste episodio. Non dubidedes en vos suscribir ao noso podcast en calquera das plataformas indicadas ou a través da nosa canle de YouTube. Non te perdas a nosa cita semanal e, como non, se queres contactar con nós para calquera tipo de consulta ou suxestión, podes facelo a través do noso correo electrónico facemoshistoria@gmail.com ou da nosa conta en Twitter @facemoshistoria. Agradecendo a vosa atención, despedímonos até o próximo episodio.